do mes de maio. E entonces abrimos a sesión e o primeiro punto da orden do día é a aprobación das actas das sesións anteriores. A primeira é a do 29 de abril. Algunha cuestión? Sí, Victoria? Nesa acta, na moción nosa, aparecen as X dos votos e o PP votou en contra e a favor. Me imagino que foi... Nas cruces. Sí, un erro. Porque despois o reconto sí que aparece ben. Acaba de deixar claro que ninguén mirou as actas. Gracias. Votamos a primeira a favor, por unanimidade. A segunda acta, algunha cuestión? Votamos a favor, por unanimidade. E pasamos ao segundo punto, que é a moción do Partido Popular en defensa dunha vivenda de prezo asequible. Foi a comisión? Dictaminada na Comisión Informativa do Urbanismo do pasado mércoles. Ten a palabra o concelleiro de Urbanismo. Bom día a todos. Traemos este pleno a moción do Partido Popular en defensa dunha vivenda a precio asequible. Como comentamos na comisión, a Lei 12 do 23 de maio por o dereito á vivenda non tivo en conta os principais agentes do sector, os colexios profesionais, os institutos de estudios, os inquilinos, os propietarios, as empresas de construcción e os xestores da vivenda. Entón, hai determinadas cousas que teñen todo o camiño de ir por mala senda, non? Porque o que se fai co control dos precios do alugueiro é simplemente que se desincentive a creación de novas vivendas e que se retiren do mercado as vivendas de alugueiro que existen neste momento. Entón, o que se pide, aínda que a lei se fala de zonas tensionadas, en Mos non existen zonas tensionadas. De feito, existe unha escaseza bastante grande de vivendas en xeral, tanto de venda como de alquiler. O que se propón o Goberno é unha revisión da lei, porque incluso hai bastantes artigos que hai recursos de prácticamente todas as comunidades autónomas que están en revisión por parte do Tribunal Constitucional. De feito, hai varios días o Tribunal xa dixo que varios artigos son considerados inconstitucionais, outros, en cambio, non os considera así. Por tanto, consideramos que esta lei debe ser revisada, que se ten que poñer bastante máis empeño en facer máis vivenda, tanto facilitar a vivenda de promoción privada como as vivendas sociais. Entón, por toda esta exposición, o que instamos ao Goberno a retirar o índice de precios dos alugueiros que se publicou no Boletín Oficial do Estado o 15 de marzo deste ano, solicitar ao Goberno a elaboración de estudos independientes de impacto no mercado de maneira previa declaración destas zonas tensionadas, instar ao Goberno a iniciar un proceso de diálogo cas comunidades autónomas, as entidades locais, para avaliar se a intervención dos precios de alugueiro procede aos resultados esperables, tendo en conta a realidade dos diferentes territorios e dos acordos que se acabe facendo se deberían elevar tanto a Presidencia do Goberno como as vicepresidencias de Facenda e o Ministerio de Vivenda. Moitas gracias. Gracias, Pepe. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias. Antes de nada, dicir que estamos convocando un pleno ordinario cun único punto, que é unha moción, e unha pena pois que o Goberno non aproveitase para dar conta de diversos asuntos que están en marcha, como, por exemplo, pois a liquidación, que tamén é hora de dar conta dela. En relación a esta moción, pois, pola nosa banda, dicir que o Partido Popular é dos menos indicados para falar de vivenda, porque non se fixo nada durante estes anos, nin se está facendo tampouco.
falan de que esta lei é moi mala, piden pois a súa retirada, pero tampouco se propón unha alternativa, non fan propostas para dicir que modelo quere o Partido Popular, porque según o Partido Popular pois hai que deixar que o mercado se autorregule, porque claro, este Estado é un Estado opresor, pero este Estado o que está intentando velar polo dereito á vivenda, porque eso é o que pretende a lei, velar por ese dereito á vivenda. Xa estamos vendo as estafas que se están producindo en previsión da entrada en vigor desta lei, e iso é o que se pretende evitar. Esas son as cuestións que hai que evitar para que todo o mundo teña acceso a unha vivenda. Por certo, o dereito á vivenda que foi recoñecido na última sentenza do Constitucional despois do recurso que presentou Andalucía, e que quedou claro que esta lei sí que pode seguir adiante. Pídenlle ao Goberno que elabore uns estudos antes de declarar as zonas tensionadas, pero é que esa declaración é solicitada polos ayuntamientos e aprobada pola xunta de cada comunidade. Entonces, o Concello terá que facer ese estudo e a xunta, que quen aproba esa solicitude, tamén pode facelo. Neste caso, o Goberno fixa uns requisitos, fixa unhas medidas, pero estas decisións se toman entre concellos e comunidades autónomas. Fala tamén a moción de organismos que se posicionan en contra desta lei. Non vamos a entrar en que organismos se posicionan en contra e a legitimidade destes organismos, pero decir que tamén hai organismos que se posicionan a favor. O igual que falan de países nos que esta lei tivo efectos negativos, pero tamén podemos falar dos efectos positivos. Unha vez máis, cuestiónase polo Partido Popular as decisións tomadas polo Goberno Central. Sen embargo, a Xunta de Galicia, que ten competencias en vivenda, pois nunca se lle exixe nada. Dixeron que esta lei inflúe en Mos, pero haberá que aportar datos. Unha vez que se propón a moción, pois tamén haberá que aportar datos da situación inmobiliaria en Mos, dos pisos en réximen de alugueiro, en venta, das vivendas unifamiliares, porque son datos que, para sustentar ese argumento de que Mos pode ser unha zona afectada, pois tamén fan falla. Pero vamos a falar dun dato, como é que en Mos hai 315 demandantes de vivenda protexida, dos cales 248 son demandantes de vivenda en réximen de alugueiro. Estes son os datos que proporciona a Xunta de Galicia, e que, pois, continuar con esa construción de vivenda protexida é unha opción, é unha medida para intentar solucionar o problema da vivenda, e que en Galicia pois non se lle está dando resposta. Por outro lado, a Xunta decidiu esgotar e deixar que se esgotase o bono de alugueiro, e esta tamén era unha boa medida para loitar contra este problema. Porque a Xunta ten capacidade para tomar medidas e loitar contra os precios que sexan, intentar mediar para que sexan accesibles e impedir a saturación do mercado. E unha delas, pois, como digo, é apostar por esa vivenda protexida. E aquí o Partido Popular pois tampouco fixo unha defensa férrea deste tema. En Mos, pois temos agora o anuncio de que se vai construir un edificio, pero un edificio non ven a dar resposta a esa demanda histórica, a esa promesa que tiñamos para Mos de construción de vivenda protexida. Si falamos de como actuou a Xunta de Galicia no ámbito da vivenda protexida, pois temos datos como que en 2015 a Xunta construiu tan só 2 vivendas. Ten que rematar. Despois Continuo despois. Gracias. Ben, bo día a todas e todos. Esta moción podía ser unha moción interesante, de feito o debate é bastante interesante, se afronta con seriedade e rigor, pero non é o caso. Non é o caso.
En primeiro lugar, vostede dixo que a lei non tiña en conta a opinión de todos os sectores. Bueno, vostedes tampouco, porque na súa moción solo falan da opinión de, por exemplo, o Instituto de Estudios Económicos, que é unha fundación da COE, o sea, da patronal, que ten claros intereses especulativos, a Fundación de Estudios de Economía Aplicada, FEDEA, que está patrocinada por Santander, CaixaBank, BBVA, ACS, unha constructora, outra con conflito de intereses neste tema, ou o Estudio de Centro de Políticas Económicas, que foi fundada por un exdeputado de Ciudadanos, un recoñecido liberal. Na súa moción non aparece nin a opinión das asociacións de inquilinos, non aparece a opinión de sindicatos, nin das asociacións de consumidores. Só expoñen a opinión casualidades da patronal e das inmobiliarias. É a única opinión que expoñen. Por tanto, xa non se afronta o debate coa seriedade que debería de ser. Segundo tema, dende o BNG non estamos de acordo coa lei que se aprobou, porque é moi escasa, é moi pouco ambiciosa. Unha, non estamos de acordo, hai evidentemente unha invasión competencial, e diso non estamos de acordo, e despois non se afronta a problemática con toda a amplitude que se debería de afrontar. Vostedes tamén poñen exemplos de que este tipo de leis fracasan. E poñen exemplos, evidentemente, que os que lle interesan. Falan de Berlín, de Escocia, de outros lugares. Sin decir que se aplican leis que son escasas. Por exemplo, en París non funcionou porque puxeron tantas excepcións á lei que era imposible que funcionara. Pero non poñen os exemplos dos países nos que funcionan leis bastante máis ambiciosas que esta. Países Baixos, Noruega ou Austria. Vexamos o que ocorre en Viena, por exemplo. En Viena, o 25% das vivendas son municipais. O 25%, 220.000 vivendas. En Viena, o 60% dos vieneses viven de alugueiro que ten límite de precio. O 60%. Verdad que se non o poñen como exemplo a seguir? Non, evidentemente, porque vostedes o que defenden é que non se regule o mercado. É unha comisión, pedinlle, esta é unha moción tipo que están presentando en varios concellos, o cal non vexo mal. Pero se van a traer unha moción a Mos, o lógico é que se fale da situación de Mos. Na comisión pedinlle datos sobre Mos e hoxe non aportaron ningún dato sobre Mos. Vou nos aportar eu. Levamos 2 anos, isto son datos da Xunta, levamos 2 anos no Concello de Mos como zona tensionada. É dicir, que un porcentaxe, ou o precio dos alugueiros, é un porcentaxe moi elevado sobre o precio ahora non me vai salir, sobre un índice que calculan, que non me vai salir ahora o nome. Exacto, índice de referencia. En Mos, datos da Xunta, temos máis do 40% de vivendas baleiras, o cal é moitísimo. De feito, somos o 13º concello de Galicia con máis vivendas baleiras, o 13º de 300. O cal, o curioso nesta moción é que non lle piden absolutamente nada á Xunta. A Xunta prometeu construir 20 vivendas de protección en alugueiro cando temos máis de 300 demandantes. Pero que en Galicia temos 18.000 demandantes de vivenda. Nós, dende logo, o que propoñemos é que, en todo caso, unha lei da vivenda ten que actuar en 4 grandes eixos, que é a vivenda baleira. Como decía, en Galicia temos 90.000 vivendas baleiras, en Mos tamén temos moitas. Unha planificación e regulación do uso do parque residencial, o tema de uso turístico, hai que regular o uso turístico con varias medidas, o impulso da vivenda pública. En Galiza, decía que en Viena representa o 25% da vivenda pública. En toda Austria tamén ronda unha cifra parecida, 20-25. En Galicia é o 0,3%. O 0,3% de vivenda protexida. Por último, como cuarto elemento, hai que poñer un tope aos precios.
Isto non é unha medida bolivariana nin comunista porque se aplica en casi todos os países de Europa, en maior ou menor medida. Esas son as ideas que temos que non. Pero, dende logo, o Partido Popular non a intervención sobre a vivenda baleira, non a vivenda pública, non ao límite de usos turísticos. Pois así non se defende o acceso a unha vivenda digna como estamos vendo que está ocurrindo. E remato xa, se mo permite, o lógico é que nesta moción tamén lle pidan á Xunta, xa que ten as competencias de vivenda, que faga algo. Gracias. Ten a palabra o Partido Popular. Ben, moitas gracias. Vamos a ver, na comisión se falou tamén de outros países, como podía ser Suecia, respecto ao control dos precios. Suecia leva 80 anos controlando os precios e xa hai varias normativas que están tumbadas por un control excesivo deses precios. A fonte que se utiliza non solamente son as que veñen aquí na moción, sino son datos de Eurostat, é dicir, son datos que aporta a Comunidade Europea. Suecia ten un grandísimo problema co alugueiro, é dicir, tanto Suecia como Alemania, como Holanda, como Italia, como Francia, como Portugal, todas as experiencias que se fixeron en España de controls de precios non funcionaron, ao contrario, acabaron facendo que se retirasen do mercado moitas vivendas e ao final os alugueiros que estaban nese momento funcionando acabaron subindo o precio. Por tanto, topar os precios o que se consigue é únicamente que acabe subindo os precios do alugueiro. Por tanto, a solución non é topar os precios, a solución é poñer máis vivendas no mercado. Se di que non se fala de asistencia á Xunta. A Xunta se pediu facer vivendas sociais. Xa hai un proxecto de 20 vivendas. Se están facendo nas 7 grandes cidades de Galicia en Mos. É dicir, se lle pide a Xunta que invirta en vivendas sociais e xa se está invirtindo. O que hai que poñer é máis terreo a disposición para que se fagan máis vivendas. É insuficiente 20 vivendas? Por suposto que é insuficiente. Dos 300 demandantes non é suficiente 20 vivendas para cubrir toda esa demanda. E non solamente hai demandantes neste concello, sino que hai que tratar de captar demandantes de outros concellos. O concello está a desenrolar, de feito xa no plan xeral aparecen zonas de estudio detallado para construir vivendas en altura. Hai zonas en Puxeiros, hai zonas en Sanguiñeda, donde ese desarrollo se vai a facilitar por parte do Concello. Hai fórmulas de cooperación nas que se facilitará a construción tanto de vivenda privada como de vivenda social. Todos esos terreos teñen unha porcentaxe de vivendas destinadas a vivenda social. Por tanto, dentro do Concello xa se están facendo medidas para que se construyan máis vivendas e a exixencia que se está facendo a Xunta está empezando a ter resposta. O que hai que seguir facendo é unha exixencia continuada, poñer máis terreos en disposición para que se acaben continuando con máis construcións de vivenda social. Tamén o Tribunal Constitucional ten pendente de admitir a trámite... Ten que rematar, despois ten outra quenda. Vale, gracias. Partido Socialista. Falar das 20 vivendas que vai construir a Xunta, si está moi ben, pero é que, como dicíamos, 20 vivendas non son a solución, porque a este problema chegamos pola inacción de todos estes anos, incluso legislaturas, porque continúa onde o deixei antes. En 2015 a Xunta construiu 2 vivendas de protección oficial. En 2018 construíronse 8 vivendas. En 2019 construíronse 4 vivendas. E isto, ano tras ano, legislatura tras legislatura, con esta tendencia, deriva na situación na que temos hoxe en día. E se executasen eses fondos, porque a día de hoxe, no ano 2022, a Xunta tan só executou un 8%
da partida que tiña destinada a vivenda. Se executasen eses fondos, pois habería un parque inmobiliario moi diferente, cuns prezos moi diferentes. E tamén en Mos a situación podería ser moi diferente, porque a día de hoxe todos somos coñecedores, porque todos temos amigos, fillos, sobriños que teñen que marchar de Mos porque non teñen opcións. No noso concello non teñen opcións e teñen que marchar. E todos coñecemos a xente que o está a facer. Esta situación tamén ven derivada desas reclamacións que se fixeron polo PESON que se aprobou e que en diversas ocasións a alcaldesa dixo que era un PESON basado no que quería a veciñanza, que eran parcelas para vivendas unifamiliares. E agora nos encontramos con este problema, porque ese PESON debería tamén estar disposto cunha amplitude de miras moito maior para permitir ao Concello crecer. Non estamos a dicir que a lei non precise melloras, claro que as precisa, sobre todo estaríamos de acordo en propoñer melloras en función da idiosincrasia de Galicia, porque non é a mesma situación que pode ter unha comunidade como é Madrid. Pero unha cousa é propoñer melloras e outra cousa é pedir que se elimine sen dar ningunha outra alternativa, porque a realidade que temos é que a situación hai que regularla de alguna maneira, porque hai moitas vivendas que non se están poñendo a disposición, os precios son moi elevados e aínda por encima as vivendas que se poñen a disposición nalgúns ocasións son trasteros, zonas que non teñen nin célula de habitabilidade, que se pide un precio que é inadmisible para os metros cuadrados que ofrecen. Esa situación hai que regularla de alguna maneira. E recordo, tal e como empecé, que o Tribunal Constitucional declarou que non tiña razón Andalucía con ese recurso, porque o dereito á vivenda sí que é un dereito recoñecido. Gracias. Gracias, Victoria. Venega. Ben, vostedes queren empeñarse en sinalar aqueles sitios onde as cousas non salen ben. Eu na comisión non falei de Suecia, por exemplo, non sei do Partido Socialista, falei de Noruega e de Austria. Curiosamente, de Austria non fala. Fala daqueles sitios onde saliu mal, que habrá que saber por que saliu mal. En París, por exemplo, puxen yo exemplo. Puxeron tantas excepcións á lei que era imposible de que funcionara. Imposible. Pero volvamos ao exemplo de Viena, que parece que ese exemplo non lle vale, que ten un control férreo de precios e onde hai moita vivenda pública. O metro cuadrado en Viena sale a 9,8 euros metro cuadrado, o alugueiro. En París, 27,8. En Londres, 20,1. Viena tamén é unha cidade de varios millóns de habitantes que está á mesma altura. Ve como funciona o control de precios. O que habrá que estudiar é naqueles sitios onde funciona ben, non onde funciona mal. Despois, vostedes queren centrarse no de máis vivenda no mercado e máis terreo para construir vivenda. Pero que ese non é o problema. Acabo de darlle os datos da Xunta de que hai máis de 90.000 vivendas baleiras en Galicia. No Concello de Mos, según os datos da Xunta, case a metade. Temos que seguir construindo. Volvemos ao modelo do ladrillo, de construir vivenda. Solucionou algo no 2007, 2006, a burbulla inmobiliaria onde se construíron millóns de vivendas? Non solucionou nada. Porque aquí queremos obviar algo, que se está especulando coa vivenda. Se está especulando coa vivenda. Grandes fondos de inversión están comprando vivenda. Grandes especuladores, bancos, etc. están comprando moita vivenda para especular con ela. E unha das fórmulas da especulación é que haxa escasez para subir os prezos artificialmente. Vostede di que a Xunta está facendo algo. Home, se hai 18.000 demandantes de vivenda, 300 deles en Mos, e se construen 20, cree que se está solucionando algo? Os datos dos últimos 15 anos da Xunta son espeluznantes. Acabo de darlle o dato, 0,2 de vivenda protexida en toda Galicia. Vostede cree que se soluciona algo con iso? Non. E no Concello de Mos, se temos que depender da promoción privada, vamos aviados, porque cando foi a última vez que se construiu un edificio en Mos? E se esperamos pola Xunta, seguimos esperando polas 20 vivendas, que se anunciaron hai 2 anos, hai 3 anos, pero siguen sen facerse. Hai para outras cousas que se dan moita presa.
E despois vostedes son o exemplo perfecto de que vostedes non creen ni na vivenda pública ni na promoción pública. O exemplo témolo en Madrid, onde venderon centos de vivendas protegidas a fondos de inversión que están expulsando os inquilinos. Ese é o modelo que vostedes persiguen? Pois ese desde logo, non é o noso modelo. Nos apostamos por unha regulación clara do mercado e unha actuación en todos os ámbitos, non só no control de precios, sino en moitísimos máis ámbitos para poder facer un control efectivo e que haxa un acceso digno á vivenda neste país. Gracias. Ten a palabra Pepe, Partido Popular. Moitas gracias. Respecto ás 20 vivendas. As 20 vivendas, está o proxecto presentado, está o proxecto informado, en breve estará licenciado para que se saque a licitación. Por tanto, son vivendas que en breve se empezarán a construir e a pôr a disposición das persoas que solicitaron, son demandantes tanto de vivenda por alugueiro como por compra. Respecto ao recurso que presentou Andalucía, se admitiu que algún dos artigos non eran inconstitucionais, pero outros sí. En concreto, o 16, o 19.3, o 27 son inconstitucionais por parte do Tribunal. Están pendentes de admitir os de Cataluña, están pendentes de admitir os da Xunta, están pendentes de resolución os de Madrid, os da Comunidade Valenciana. O sea, hai moito todavía recurso pendente de contestar por parte dos tribunais. E o que dicía, a solución ven por poñer a disposición máis vivendas no mercado. Canto máis oferta haxa, máis control dos precios habrá. Canto menos oferta haxa, os precios acabarán subindo. E topalos, dende logo, non é a solución. Moitas gracias. Gracias, Pepe. Bueno, xa para rematar, eu dar solamente uns datos de Mos que efectivamente eu estou verdadeiramente satisfeita de que sexamos o único concello de Galicia que non somos unha cidade e que a Xunta está a promover vivenda pública e protexida, non? Me sorprende pois que a voceira do Partido Socialista fale agora da inacción. Vostede nunca falou en este pleno de vivenda hasta que o BNG e o Partido Popular abordamos esta cuestión. Nunca, nunca. Unha vez que o BNG presentou unha moción a cual nos lle contestamos que estábamos a traballar precisamente en varias opcións. Recordan que falábamos das Pozas, de San Eleuterio, de Puxeiros, de Sanguiñeda. Unha vez que abordamos esa cuestión, entón o Partido Socialista se sube ao vagón de cola e entonces fala de eso, non? Nunca, jamás falou vostede de eso. Eu teño que decirlles que 20 vivendas non son suficientes, claro que non, pero que sepan que casi costan 4 millóns de euros esas 20 vivendas e que quede moi claro que a Xunta de Galicia está a promover vivenda pública e protexida nas 7 cidades de Galicia e o único concello que non é unha cidade ni se lle asemella é o Concello de Mos. Polo tanto, algunha cuestión debemos de estar a facer ben para que se escoite que en este Concello fai falta vivenda protexida. Eu lles dixen xa en varias ocasións que tiñamos que adquirir os terreos e poñer a disposición da Xunta de Galicia máis terreos para máis vivenda protexida. E o vamos a facer. Nos queremos adquirir máis terreos en San Eleuterio para poñer a disposición da Xunta de Galicia e que esas 20 vivendas se transformen en moitas máis. Estiven outro día coa conselleira de Vivenda falando desta cuestión precisamente e se comprometeu. Se comprometeu precisamente a facelas. Que ocorre? Que hai que adquirir os terreos. E merece a pena, Merece a pena facer ese esforzo económico para ter en Mos pois un polígono de vivenda pública como mínimo igual que o que tiñamos hasta ahora na parte antigua, non? De San Eleuterio. Esa é a miña folla de ruta. E hai que desarrollar tamén os solos urbanizables. Decía Pepe, Sanguiñeda, decía Puxeiros, e estamos a traballar en eso. Nos presentamos as eleccións hai exactamente un ano falando de vivenda. Este partido falou claramente de vivenda. Falou da vivenda que estamos a promover, que dice o voceiro do BNG fai un ano, 2 anos, 3 anos, e que debe pensar que isto se fai así dun día para outro. Pois hai 2 anos exactamente
que empezamos en este pleno os trámites decidindo o lugar, despois de haber feito un estudio cal era o lugar máis aceptable, máis asequible, e o máis rápido cal era? Pois San Eleuterio, porque hai unha parcela de titularidade municipal que había pois xa unha posibilidade de entregar e non ter que adquirila. Os trámites notariais, os trámites da cesión, todos esos trámites máis o proxecto que xa está rematado, que anunciou a Xunta pois hai uns cuantos meses. En este momento, despois de todos os trámites que se deron, estamos no trámite de contratación da obra. Está a Xunta de Galicia no trámite de contratación da obra, a pesares de pasar polo medio unhas eleccións autonómicas, pois eu lle digo que este ano 24 manteño o que dixen nas eleccións municipais, este ano 24 empezarán as obras da vivenda pública de San Eleuterio, que, repito, non é suficiente, pero eu estou convencida de que podremos buscar fondos para poder adquirir máis terrenos e se temos os terrenos, a Xunta vai a seguir promovendo vivenda. É moi interesante, concelleiro de Urbanismo, todo o que vostede dixo, pero máis interesante é o que está a traballar coa parte técnica en poder ser cooperadores deses chans, que foi o que anunciamos na campaña electoral. Hai determinadas zonas en Mos, en Puxeiros, en Sanguiñeda fundamentalmente, que están moi ben situadas e que se o Concello é unha parte do que é o dentro do desarrollo, se fai ese labor de cooperante e de tirar dese desarrollo do chan, pois creo que as cousas se poderán facer dunha forma máis rápida e se poderán facer. Se deixamos en mans de particulares, é posible que non sea tan rápido. Se non somos parte dese desarrollo con esas cesións que nos teñen que facer e as entregamos ao desarrollo, pois estou segura, creo que ademais hoxe hai unha terceira reunión do equipo técnico con Pepe, e cando teñamos noticias para contarlles, as contaremos. De momento estamos onde temos que estar, que traballando dentro do goberno para poder desarrollar esos chans de Sanguiñeda e de Puxeiros como estaban marcados no Plan Xeral. Un Plan Xeral que foi aprobado co apoio do Partido Socialista, porque efectivamente foi un plan xeral, vostede non estaba, e non estaba ningún dos que se sentan agora na bancada socialista, pero deberían de recopilar a información de por que o Partido Socialista estivo de acordo con ese plan. Estivo de acordo porque foi un plan que deu resposta ao que demandaba a xente de Mos. A xente de Mos, pois a xente dos núcleos rurais, a xente das parroquias, non tiña ningunha preocupación por adquirir un piso nas Pozas, ou en Puxeiros ou en Sanguiñeda. E o Plan Xeral deu resposta ao que viñamos a recoller nas alegacións. Pois creo que foron, Julia, cerca de 1.500 alegacións que se presentaron, que aceptamos en un 80% esas alegacións. E saben como eran as alegacións? Pois que as zonas rurais creceran. Eran alegacións unánimes en que crecera o núcleo da Gándara, o núcleo do Coto, o núcleo de San Eleuterio, o núcleo... Pois esos máis de 200 núcleos que temos en Mos, o que pedían os veciños é que creceran. Saben o que estou referindo? Pois que a súa parcela pasara a ser edificable. E no caso de que fora edificable e deixara de selo na aprobación inicial, o que querían era que fora edificable. É dicir, a xente o que quere é seguir vivindo como está a facer en núcleos rurais e en esta maneira que nos caracteriza, que é maravilloso. Que ocorre? Pois que a súa vez de haber aprobado un plan que deu resposta ao que a xente de Mos quería, nos como goberno, pois tamén nos damos conta de que hai unha parte que hai que cubrir, e que é esa vivenda protexida, esa vivenda fácil e esa vivenda en altura, porque a veces pois hai persoas que non teñen a posibilidade de poder construir unha vivenda desde cero ou porque non teñen parcela e, como decía a voceira do Partido Socialista, pois a veces teñen que buscarse en outros concellos, claro que sí. Por eso nós, ademais de haber aprobado un plan xeral que hubiéramos aprobado igual, porque quería matizar isto, é que darlle vivenda en altura a Puxeiros directamente ou a Sanguiñeda directamente ou as Pozas directamente nos obligaba a que non crecesen os núcleos rurais. E iso era un plan que non quería nadie. Fomos a todas as parroquias, nos reunimos coas veciños un montón de veces e era un plan entonces que iría de costas a veciñanza. E nos aprobamos o plan que quixo Mos, que é que seguira crecendo como hasta ahora en núcleos rurais. E repito, outra cuestión é como alcaldesa e como goberno sepamos
que hai que buscar ese matiz. E como? Pois xa temos os núcleos rurais ben ampliados, xa temos parcelas de abondo para crecer, pero que agora nos o que queremos é colaborar cos futuros promotores ou, en este caso, propietarios para que esas pezas que hai en Sanguiñeda e en Puxeiros e en San Eleuterio e en un montón de sitios máis, ou nas Pozas, se desarrollen dunha forma rápida. Como vou a poñer un exemplo, pois por exemplo en Tomiño se fixo este modelo onde o propio Concello pois forma parte dese desarrollo en altura dunha peza urbanística para que os propietarios estén coordinados, o Concello tira de esa cooperación, dese desarrollo, e bueno, que non vou a estar dándolle máis voltas a unha cuestión que ten que ser explicada polo miúdo, e tocará facelo cando teñamos as cousas máis maduras. O que toca decir hoxe é que estamos preocupados como ninguén, porque Mos teña resposta á demanda dos veciños. Pero por eso, primeiro, aprobamos un plan. Segundo, estamos a promover vivenda protexida, o único concello con 15.000 habitantes de Galicia. E terceiro, estamos a traballar co equipo técnico para que teñamos as zonas que se poidan desenvolver en altura rapidamente en marcha para que as vivendas saian a un precio razonable. E do demais, creo que quedou perfectamente contestado por parte do concelleiro. Procedemos á votación desta moción de apoio á vivenda. Votos en contra. BNG, Partido Socialista, abstencións, votos a favor, queda aprobada por maioría. Pasamos a rogos e preguntas. Ten a palabra o Partido Socialista. Bo día a todos e todas. Queríamos comezar preguntando por que medidas vai a tomar o Concello de Mos na contaminación das augas da zona da residencia das residencias por parte abaixo da cidade deportiva do Celta, porque, aínda que o Concello diga que non hai ningún problema, está claro que algún problema hai e hai que tomar algunha medida. Pois eu o que lle podo decir é que o Concello, unha vez que escoita os medios de comunicación, porque estas denominacións comúns, Ecoloxistas en Acción, Plataforma da Auga e a Vida, Comunidade de Montes e Tameiga, teñen un denominador común que é facer política, ir contra a alcaldesa e contra os intereses de Mos, pero nos facemos eco do que dicen, nos presentamos no lugar cos técnicos municipais e o que facemos é unha recollida, por suposto o habrán escoitado xa tamén nos medios de comunicación, se entrega á Confederación Hidrográfica e se fai unha revisión do saneamento de todo o que é a cidade a Fouteza, que está conectado ao saneamento do Louro, e, por suposto, as balsas, que son unhas balsas de pluviais e que o que teñen son un funcionamento normal e absolutamente normal. Por lo tanto, eu creo que o que procedería é que vostede pida a documentación pertinente do que eu anunciei nos medios de comunicación, do resultado das analíticas, do resultado de esa extracción que se fixo, que é a nosa obligación. A min me parece que o papel que queiran tomar estas persoas, non vou a entrar a calificar o que penso, pero a miña obligación, que cando calquer veciño dice calquera cousa nun medio de comunicación, pois é ir comprobalo, non? E aí están os resultados. máis preguntas. Quería volver a falar do outro camiño de Pereiras, que falar do camiño da proba, ali a entrada de Santa Mariña, se se vai a tomar algunha medida máis, aparte de por unhas cintas antes de que volva a cair? Outro camiño en Pereiras? Contesta o concelleiro de Pereiras. Onte ainda falamos diso na asamblea da Asamblea de Asociación de Veciños. O camiño están os técnicos municipais facendo unha revisión, vaise a subcontratar a un estudio externo pola tipoloxía da reparación, se vai a máis do que é máis profundo, non é simplemente facer un muro, está traballando o río por debaixo, eles falan incluso de facer unha ponte, pero vamos a pasar si ou si por confederación, que iso é un tema que, como saben vostedes, pois non nos facilita nada a vida neste concello, pero xa estamos traballando en elo desde fai un mes, máis ou menos, un mes e medio que fomos por ali, cando se empezou a abrir aquela grieta. Vale, para acabar, pois, non sei, o semáforo de Sanguiñeda sigue apagado, leva apagados non sei cantos días, vai se cambiar. Sigue estropeado o semáforo, sí.
Bueno, se mandaron as placas a rapar, cando de placas... As placas levan estropeadas dende hai non sei canto. Non, 15 días levan. Bueno, pero vostede, alcaldesa, sabe das placas de San Froy de San Iñeda, que é un problema eterno. Dende que entrei eu aquí no Concello, todo... Xa, eso sei. Levan funcionando perfectamente. Este día se estropearon as placas, son placas un pouco, bueno, complejas. Esta semana eu creo que van quedar reparados, pero... Vale. Gracias. Gustavo. Primeiro das preguntas que me corresponden, se me van a responder as preguntas que fixen en plenos pasados. Sí, claro. Sí, claro, pero levo 3 meses esperando. Pois os concelleiros que lle respondan. Bueno, pois a ver. Vale, sobre este pleno unha pregunta. Por que o Concello decidiu facer a Festa da Rosa no Pazo de Mos en vez de Petelos, como se leva facendo 25 anos, no Multiusos, por exemplo, e se ese traslado vai ser só este ano ou vai ser permanente? Xa vexo o conocimiento que ten vostede da Festa da Rosa, porque non ten 25 anos, ten 50 anos. E nos pareceu, pois, que... o que... Como? Que a ditadura non interesa. Bueno, pero creo que hai que respetar os veciños que a fixeron sempre, non? Os veciños de Mos levan 50 anos facendo a Festa da Rosa. Sí, pois decidimos que... O que decidimos despois de 50 anos, que non son 25, porque eu creo que se vostede non quere falar dos veciños que fixeron a festa 25 anos atrás, me parece que non debería nin contestarlle xa a súa pregunta. Hai que respetar as persoas, non? E creo que, co mellor das intencións, desde o minuto 1 que se empezou a facer esta festa hai 50 anos, todas esas corporacións polas que pasou esta festa hai que respetalas e non falar só dos 25 últimos anos. Eu sempre trato de tomar as decisións que sean o mellor posibles para Mos, entón nos parece pois que para que a festa crezca e teña un espazo cómodo para aparcar, pois para poder facer todas as actividades do mes de junio que son en torno á festa, non? As palilleiras, o canto conto, pois en vez de estar pois montando 4 ou 5 carpas, centralizar a festa de maneira que sean os recursos máis utilizados, teña os veciños máis comodidade para poder disfrutar da festa e para que a festa crezca, non? Porque, en definitiva, creo que non teño que explicarlle a vostede o esforzo que se fai entre a plaza do Concello e o aparcadoiro, poder montar todo o que se fai ese día para que ás 3 da tarde, pois, ao final, ali non queda nadie. O que queremos é que as empanadas estén todo o día, que teñamos actividades para os nenos, que teñamos hinchables, que teñamos un concerto de tarde. E o lugar, eu creo que, históricamente pertence tamén aquí á orixe da Rosa, pero xa non é tanto eso como en sí, pois que é un lugar onde a festa poida crecer e lucir, e creo que é necesario, non? Que é unha festa de interés turístico autonómico e o que buscamos é que eso non se perda, senón que, si cabe, pois poida crecer e chegar a ser de máis interés. Máis preguntas? Non me dixo se vai ser permanentemente aquí, entendo que sí. Hombre, eu estou falando da festa deste ano, non me puxen a pensar o que vai a pasar o ano que ven. Estou falando da festa deste ano que estamos a organizar para tratar de que sea unha festa, insisto, onde todas as persoas se lle facilite pois deixar o coche, se lle facilite pois vir pola tarde, porque a verdade é que o festivo local a mí me gustaría que fose máis respetado por todas as empresas, pero saben que non o conseguimos tan facilmente, non? É un día onde ao final pois hai moita xente que abre o seu negocio, que abre a súa empresa, que non é obligatorio e hai que respetar a voluntade dos veciños e das veciñas, pero creo que para empezar deberíamos de ser nos mesmos os que tratáramos de facer unha festa donde se facilite ás persoas tamén poder vir a ela. Non é fácil se non temos un vínculo coa corporación ou porque vivamos ao redor da festa. Todos saben que é complicado que un deixe o seu que facer do día 13 de junio para irse a Petelos porque a veces non hai nin onde aparcar o coche. Eu creo que o Concello ten que facer un recoñecemento a todas as persoas que desde o minuto 1, como decía, desde o primeiro ano fixeron esta festa donde se facía, porque en aquel momento pois era o mellor lugar, era o lugar máis idóneo.
no momento que se empezou a facer esa festa. Non existía o Pazo de Mos máis que unhas ruínas, non existía pois este espazo de poder facer actividades dunha maneira maravillosa, cómoda e que luzca, e eu creo que as decisións, cando se toman, sempre molestan a quen pois se sinta que a festa pois sea da súa parroquia ou está ao lado da súa casa. Eso produce molestias, produce molestias, pero a miña obligación é tratar de, con todo respeto, non esquecer todo o que se fixo, pero tratar de que a festa camiñe cara adiante, non? E eu creo que camiñar cara adiante a Rosa hai que empezar pois por pensar en poñela en un lugar onde poidamos facer unha festa, pois, como dice vostede, que lle gusta moito a palabra, máis acaída ao que significa a Festa da Rosa, que veñan máis personas, que fagamos máis actividades, que os rapaces dos colexios, que ese día non hai cole, que os pais poidan deixalos aquí ás 9 da mañán e os recollan ás 2 da tarde porque podamos facer un campamento que se chame a Rosiña, por exemplo. Bueno, coa mellor das intencións está feita esta decisión, sabendo que o máis cómodo sería non movela do sitio e non molestar a ninguén, pero creo que non sería o máis responsable. E é o que lle podo decir, que cando un cambia unha costumbre de 50 anos, non de 25, sabe que é arriesgado e que hai xente que mellor non o entende. E eu desde aquí vai o meu respeto a Petelos e a todas as xentes de Petelos e que ese respeto vai a telo sempre da alcaldesa e da corporación, pero creo que a Festa da Rosa ten que crecer e para crecer creo que o lugar máis acaído é este. E o que lle podo decir? Máis preguntas? Dúas peticións. O sábado de hai 10 días, dende o Concello, organizaron unha festa aquí no entorno do Pazo, cuns DJs, a cal acudiu unha cantidade considerable de xuntude, maioritariamente menor de idade. Sorprendeu a mala organización e previsión por parte do Concello. Non se fixo control de entrada para evitar a entrada ao recinto de botellas, producíronse varias pelexas e non había nin policía local nin garda civil nese momento, senón que acudiron despois. Tampouco se puxo unha ambulancia, que sendo certo que non é obrigatoria, así que é recomendable. As beirarrúas da estrada provincial convertéronse nun aparcamento, provocando que os peóns camiñaran pola estrada, co perigo que iso supón. Por certo, gustaríame saber cantas multas por mal estacionamento e por botellón se puxeron ese día. En definitiva, a organización dese evento foi un caos en todos os eidos. Por iso, lle pedimos ao Goberno que estableza un protocolo de actuación para vindeiros eventos. Bueno, eu creo que a festa foi un éxito, por iso vostede ven con toda esta historia, porque a verdade é que eu teño que felicitar, primeiro foi Leo, agora é Julia, ese festival Camiño da Rosa é maravilloso, eu estiven aquí un bo rato, creo que me marchei ás 12 e pico da noite, e había unha situación normal como calquer festival. A Policía Local estivo traballando, a Garda Civil estivo traballando, eu estiven coa Guardia Civil, estiven coa Policía Local, estuveron toda a noite traballando a Garda Civil e a Policía Local. Eso non evita que haya botellón, eso non evita que haya peleas, eso non evita que entren botellas, porque evidentemente vostede vendría aquí en outra actitud se de repente cacheamos a xente ao entrar e a ver que levas na bolsa. É dicir, hai que manter un equilibrio. Para vostede sempre hai un motivo para a crítica. Estou segurísima de que se nos pasáramos de ese equilibrio, vendría aquí e nos diría que foi tremendo a presencia de seguridade de policía local, que a xente non podía... Estou segura. Entón, hai que manter un equilibrio entre deixar facer, deixar disfrutar, deixar vivir a mocidade e que as cousas non se vayan de madre. Hai un equilibrio. E creo que o equilibrio é o terceiro festival Camiño da Rosa, donde se congregan miles de mozos e mozas, moitísimos menores de edad, e é un día de onde, por suerte, a pesar de haber algunha pelea, todo foi ben. A mí me gustaría que non houbera botellón, sí, me gustaría que non houbera pelea, sí, pero o que ten que saber vostede é que organizar un festival sin entrada e con unha noite pois de sábado para a mocidade, un se vai encontrar con isto, pero todo saliu ben e eu espero que salga como hasta ahora. É o terceiro ano que se fai, foi un éxito de asistencia
e o gallá, pois, que encontremos financiación outros anos para seguilo facendo, que sexamos un referente como estamos a ser, porque o Concello do Porriño se sumou tamén a estos festivales que o teñen en outubro, se non me equivoco, cando fan eles, pero o primeiro foi o noso, o Camiño da Rosa, e a verdade é que está fenomenal, pois, ver ese aparcadoiro do Pazo de Mos cheo de xente xoven. Insisto, eu estiven aquí, por eso lle podo decir que estivo a Policía Local, que hubo moitos controis de moitas cousas, de alcoholemias, de outras sustancias, de bolsas e demais, porque ao final pois a Fundación nos pediu que non se permitise facer na zona do Xardín Botellón e estivo completamente controlado. Ahora, é evidente que a xente se buscou sitios porque hai de sobra onde poder facer estas cousas e nós eso non podemos evitalo, que as aceras da carretera provincial pois estaban ateigadas de vehículos, pero a ver, é que me está dicindo cousas que sabe que van a pasar. E eu lle digo, co control da policía, co control da Garda Civil, as cousas se fixeron ben. Evidentemente, pois pasan cuestións que é inevitable en este concerto, en este festival ou en cualquera outro. Se se congregan miles de personas e xente xoven e están hasta as 5 da mañán con un festival de DJs, pois as cousas teño que decirlle que saliron ben. Respecto ao tema da policía, sempre hubo unha patrulla da Policía Local e unha da Garda Civil, pero ademais se desplazaron a Sanguiñeda que había un desaparecido, un home con Alzheimer que estaba desaparecido, pediron un reforzo e se marcharon. Por iso non querían deixar a entrada do Pazo vacía e se acercaron e estaban en Sanguiñeda. A Garda Civil estivo toda a noite paseando por aquí. Sí, no, pero camiñando, pois estaban por aquí, quero decir, para meu gusto, hasta en algún momento me sobraban, mire o que lle digo, porque eu creo que se sentía xente un pouco intimidada. O sea que non me parece que a súa crítica sea razonable, yo digo de verdad. No. Non me parece, non. Bueno, igual teñen que falar con máis xente. Porque que eu non estivera no concerto non quere dicir que non houbera outra xente que apreciar o mismo que lle acabo de decir aquí, por exemplo, da ambulancia, precisamente se saben que se vai ocupar a zona esa, pois habrá que advertilo e habrá que tomar medidas se saben o que vai a ocurrir. Iso é basicamente a crítica. A última petición, tivemos coñecemento a través dun decreto da liquidación do ano 2023, o raro é que non se truxera a este pleno, o cal nos sorprende, pero bueno, a liquidación do 2023 é un auténtico desastre. Máis de 1.900.000 euros de remanente negativo de tesorería. É dicir, aumentaron 800.000 euros con respecto ao ano pasado. E despois acabaránse de boa xestión. Supoño que se acabarán de boa xestión. Para o ano 25 van ter que ou recortar 2 millóns de euros no orzamento do 25 ou aumentar os ingresos en 2 millóns de euros. Vai ser interesante ver como foño. Pero mentras se coñecen estes datos, sacan a terceira licitación dun coche para ir a eventos e a reunións. Mentras se coñecen estes datos de 1.900.000 euros de remanente negativo, pois deciden gastar nun coche para ir a eventos e reunións. A luz destes datos, o que lle pedimos é que empecen a moderar os gastos en cousas prescindibles, como é un coche para ir a eventos e reunións. Moitas gracias. Levantamos a sesión. Moi bo día.